acabamos de liberar os 4 peaxes na sombra que tiñan as autovías galegas e iso permitiu liberar cartos precisamente para facer todo isto que estamos dicindo e estamos totalmente de acordo en que agora é un momento estratégico oportuno e perfectamente factible para que se liberalice o peaxe da AP9, que é unha reclamación, por suposto, desta asociación, por suposto, da Xunta de Galicia e creo que de todos os galegos, que a autopista máis cara de España está nun momento, polas resolucións que acabamos de coñecer, pola influencia que se pode facer a nivel europeo, porque creo que Galicia o merece dende hai moitísimo tempo. Dende logo, eu creo que aí debemos unirnos todos para reclamarlle o noso goberno, o goberno central, e desde logo isto é unha reclamación que xa facíamos antes e que seguiremos facendo no futuro, se é que non a conseguimos agora, que me temo que aquí hai moitas proclamas, pero poucas intención de facelo, nos seguiremos reclamando, a quen lle corresponde, que a AP9 ten que ser liberalizada canto antes. Falamos tamén da necesidade, e eu pedinlle a directiva da Petancor que nos faga unha proposta sobre os lugares onde sería máis necesario e máis estratégico ter estacionamentos seguros, nas zonas de máis tránsito de transporte, nas zonas achegadas aos polígonos industriais. Creo que aí podemos intentar facer cousas e nos facedes unha proposta dos lugares onde é máis interesante.